reproducción. Trouxen esta cita, que é unha fonte escrita, para que exploramos e pensemos sobre a riqueza de poñer en contraste tipos de procedencia e natureza diferente, non? Porque me sirve tamén para aludir a esa relación conflictiva entre unhas culturas populares comunitarias e unha cultura hexemónica que é que se representa ou que está detrás desta aproximación a unhas economías definidas como antieconómicas e racionais, que é moi visible tamén en todas as fontes que recollen os proxectos modernizadores estatais. É unha forma de visualizar esta relación conflictiva que moitas veces queda opacada cando solamente contamos con este tipo de fontes, que son as que recollen unha mirada aínda hoxe predominante por outro lado. Ese campo, digamos, ao longo destas décadas, un dos meus intereses era explorar precisamente a mudanza desde este lugar de conflicto. A mudanza queda evidenciada polo contido das propias fontes, pero a fonte oral ofrece moito máis ca iso. Se vedes as dúas informantes anteriores, estánme explicando case xestualmente a mí como era a malla, fase por fase, palabra por palabra. Cando Luisa me dice que iban coller ao monte, que lle chamaban facer o molinde, explícame, porque sabe que eu non tuve nunca a experiencia de facer o molinde, non teño por que saber o que é trollar, non teño por que saber o que é coller o monte, nunca tuve nunha malla, precisamente porque todas esas formas de relación e de produción no tempo da súa vida foron mudando radicalmente. Pero ademais, nas propias palabras que elas utilizan e tamén na propia forma de elas organizar a memoria, dicir, a propia arquitectura memorística que está detrás destes extractos é tamén unha mostra e unha evidencia do cambio. Hai unha autora, Julia Varela, que fixo un libro moi interesante, baseado fundamentalmente na fonte oral, que insiste sobre como a calquera que se achegue ao estudo das comunidades rurais en Galiza como en calquera outro lugar, sempre lle chama poderosamente a atención a capacidade de evocación memorística que teñen, a memoria tan sofisticada e tan rica, en parte porque eran culturas con un peso do elemento oral e da memoria moi forte, que recolle sempre de maneira perfectamente nítida e detallada todas as experiencias, que recolle recordos asombrosamente precisos, que remite a un mundo onde todo está relacionado con todo, onde todos os seus membros están perfectamente identificados pola casa, polo alcume, polo lugar, onde a estrutura da memoria se organiza en forma de círculos concéntricos que van incorporando a cada vez máis aos alrededor, aos da aldea, os que están aquí e os que están fora, chegando da pequena aldea de referencia hasta América e máis alá, onde se incorporan os vivos e os mortos, onde se incorporan os que veñen e os que xa non están. Esa forma de estruturar a memoria, esa forma de contar e as propias palabras xa mudaron totalmente nos nosos días. Quedan, mentres que queden as persoas que nos contan, que xa son cada vez menos, pero son outros dos aportes máis que nos fai a fonte oral para evidenciar esa mudanza. E trouxemos unha pequena
Outro extracto casi a modo de anécdota que tamén ten que ver con este cambio, leo no máis o comezo, cando me contaba Marisa. Meu pai foi carreteiro toda a vida. Íbamos a nós, que eu iba con ele, chamándolle aos bois. Tiñamos bois e íbamos a Foz, que antes non había, desto debe haber 80 anos ou máis, porque eu era unha nena. Eu non tuve unha escuela, non houve escuela para mí, porque éramos moitos, e ao mellor meus padres, ao mellor non tiñan con que vestirme para mandarme a Ferreira á escuela, porque que podía algo, amañaba aos fillos, ben. Traxémosla aquí porque eu estuve nun bon anaco, neste caso, escoitando a Marisa, porque entendínlle carteiro, en vez de entenderlle carreteiro. E non entendía todo o que me estaba explicando despois, pero non dixen nada hasta que fun atando cabos, pensando que igual non era carteiro. E eu non pensei en carreteiro porque non teño na miña mente o que era un carreteiro, porque é un dos oficios, como tantos outros, que foi desaparecendo tamén ao longo destas décadas. E, bueno, seguramente que isto suceda moi a miúdo, por iso é importante facer o esforzo de tratar de coñecer e formarnos o máis posible, porque, bueno, iso é algo que vai ir pasando tamén sobre a marcha. Por último, xa para ir á última das cuestións que vos quería comentar, teniendo un pouco de relación co meu traballo cos fontes orais, con cal é a miña perspectiva teórica coa que trato de abordar estas preguntas. Comezo por decir tamén outra evidencia, non? Parece bastante claro que a fonte oral permite dar voz a moitos suxeitos históricos que estuveron durante moito tempo expropiados ou desprazados do discurso histórico hexemónico ou aos que lles foi negada a súa historia. Como mínimo, xa permite iso, non? Permite tamén recoller mostras dunha cultura que, neste caso, está en crise, senón en quase extinción. Pero eu diría que permite moito máis que iso, non? Podemos aproximarnos a calquera elemento cultural como unha vocación de recollida para colocalo nunha vitrina, pero podemos facelo de outro modo tamén. Retomando as palabras de Antonio ao comezo, neste mesmo momento que estaba comezando esta intensificación dunha transformación de longo percorrido por mediados do século XX, foi tamén o momento de florecemento dunha nova forma de facer historia, que era esa historia social crítica a que facía referencia, que trataba de superar as limitacións da forma de facer historia dominante, que era unha historia de acontecementos, de grandes acontecementos, de grandes personaxes. Eso era o histórico, o que uns grandes personaxes ou unhas elites algunhas historias de algunhas grandes personaxes. A proposta dos historiadores e historiadoras da historia social era non atender solamente aos procesos, atender tamén aos procesos e incorporar as voces subalternas, incorporar novos suxeitos. A fonte oral, por tanto, pode colaborar moito nesta forma de facer historia, aínda que non é necesario, porque podes facer esta historia sen ter a posibilidade de acudir a fonte oral. De feito, estes historiadores estaban traballando fundamentalmente épocas pasadas nas que non era posible acudir a este tipo de fonte. Para épocas máis recentes temos a posibilidade, é algo que, sen dúbida, aporta moitísimo este tipo de mirada. Pero a fonte oral non ten por que vincularse a unha historia social crítica. A fonte oral pode usarse nunha historia de corte narrativo, pode usarse nunha forma de historiar de corte descriptivo, ou pode usarse, moitas veces úsase, como un elemento meramente decorativo,
que tamén era algo que aludía Antonio no comezo, como unha especie de nota de cor que se pon en corpo do texto ou en nota a pé, simplemente para facer bonito, non? É dicir, a fonte está un pouco ao servicio da nosa mirada, das nosas preguntas e dos nosos enfoques. Pode perfectamente aparecer como un elemento de cor ou pode contribuir a unha forma de facer historia crítica e constructiva. E isto serve para, digamos, reivindicar aquí a perspectiva que a mí me parece máis ampla e máis complexa e para traer, nese sentido, a algúns autores que souberon, hai xa moito tempo, achegarse ás culturas populares cunha mirada libre dos prexuizos civilizatorios que ainda sufrimos moitas veces, non? E rescato aquí a Gramsci, que contra a mirada dos folcloristas do XIX, que tuveron un enorme mérito de recoller unha cultura que eles xa estaban observando en crise, dicía Gramsci que esa forma de facer podería, digamos, mudarse ou poñerse en cuestión, que frente á cultura popular como algo folclórico, para colocar nunha vetina, poderíase pensar a cultura como unha concepción do mundo e da vida situada nun determinado tempo, situada nun determinado espacio, que se contrapón coas visións do mundo oficiais. Este é un enfoque, polo tanto, complexo, histórico, en conflicto, que xa estaban implementando pensadores como a él hai moitas décadas. Partindo del, continúa traballando Thompson, que nos permite coñecer as culturas populares e o sentido común que se deriva da experiencia compartida polos compañeiros de traballo, polos compañeiros de explotación, que se expón continuamente, en palabras del, ao teatro paternalista e á crítica irónica e ás veces á revolta, é dicir, unha experiencia que camiña entre a deferencia, pero que tamén pode ter un potencial de rebeldía, non? Por iso, o interese de explorar as relacións, as confrontacións entre a cultura popular e a cultura hexemónica á hora de comprender o cambio histórico. Xa estou rematando, estou me referindo sobre todo a iso, as mudanzas económicas, sociais, culturais no mundo galego das últimas décadas, pero estas achegas poderían aplicar tamén a outro tipo de obxectos de estudo. Por exemplo, se nos preocupa estudar a mobilización social, tamén podemos servirnos deste tipo de aportes. E a fonte oral podemos aportar moitísimo para recoller a experiencia das persoas que participan da mobilización. As mesmas persoas que comezaron a pensar a cultura popular dunha maneira tan rica e libre de prexuicios foron as persoas que empezaron a pensar as revoltas, os motíns, non como unha resposta ás necesidades do estómago, espontánea, irracional, senón como un movimento que tiña sentido, que tiña racionalidade propia. De tal modo que tamén estas achegas son importantes para estudiar outro tipo de cuestións. E ademais estas mesmas persoas son as que demostran unha sensibilidade enorme na mirada, tamén por iso reivindicaba ao principio esa importancia de prepararnos para ser capaces de captar e entrenar a nosa vida. E, bueno, eu deixaría aquí, e se tedes alguna cuestión, comentario, podemos xa. Moitas gracias por isto. Como é a primeira vez? Sí, mira, cuando pasa la contraposición entre cultura popular
cultura hexemónica, esa categoría conceptual, como a definirías? ¿De qué autor tenías como referencia para poder definir? Aparte de la escuela crítica, supongo. Eu creo que podes responder, porque se non parece que é demasiado seminario, non? E a verdade é que vamos a intentar que sexa así un pouco máis de diálogo. Bueno, eu todo isto estou aprendendo, sempre. Eu uso as mesmas referencias, sería un pouco cultura popular versus cultura letrada, ou a cultura das elites, que son as que definen o que é cultura e o que non, e que son os que teñen a capacidade de impoñer a través de diferentes mecanismos, segundo que sexa un momento histórico, no momento actual, a través dos medios de comunicación, a escola, as distintas institucións, pois que é que non é cultura. Ainda que, bueno, no momento actual xa a cuestión está moito máis indiferenciada. Pero, digamos que a cultura nesta dicotomía, que non é unha dicotomía tan clara, porque son culturas interpenetradas, a cultura das maiorías contrapoñeríase a cultura das elites, das clases dominantes, que son as que definen o que é culto e o que non, e as que van definindo un sentido común que se pode contrapoñer tamén ao outro, que pasa que non xogan en igualdade de condicións. Eso é algo tamén que hai que ter sempre presente. Non sei se me expliquei. Se non, repregunto. Eu teño unha pregunta, a ver se me sei explicar. Ti cando faz a entrevista, por exemplo, a María, a Conchita, a ti te interesa personalmente a vida desas persoas ou que queres a través do que eles te contan, o que eles te contan, generalizar o colectivo que ti queres investigar? Non sei se me explico. A ti interesa a vida de Marisa ou a través do que te conta Marisa queres saber como foi cambiando o colectivo dos labregos en Galicia? Sí, bueno, o segundo, eu creo, non? Supoño que isto ten que ver outra vez coa perspectiva, se é unha perspectiva máis de recoller historias individuales ou de que esas historias de vida sirvan para facer unha comprensión non de conxunto, senón unha comprensión na que se teña un achegamento a historia, tendo en conta sempre de fondo precisamente este conflito social. Grandes preguntas que nos aquí hoxe. É que, sí, a Fontenal eu podería facer a historia de Marisa e facer unha historia de vida e recollela, e eu non sei se iso aportaría gran cousa, porque sería simplemente a historia individual dunha persoa. Pero temos un grau de significado, por eso non invalida o coñecemento, non? Non invalida, pero eu... Pasa que, bueno, depende de que punto de vista metodolóxico, científico... Claro. Por exemplo, se queres buscar unha mostrase, non? A idea do sujeto, non? É un conxunto de individuos, pero, por exemplo, o individuo per se ten significado, ten sentido, non? É significante, non? Frente aos criterios cuantitativistas, non? O criterio cualitativo, non? Que ten significado por si mesmo, non? E despois o que decías ao principio, non? Pero espera, deixo de contestar, porque si no... Sí, pero vamos a intentar, claro, porque si no, deixades de contestar a eso. Non, é moi interesante, porque, bueno, precisamente neste proceso que vai das décadas da posguerra casi que hasta os nosos días, tamén por iso é interesante ver como pasamos dunha cultura comunitaria onde hai unha forma de relacionarse en que todo está relacionado con todo e todo é á vez económico, social, cultural e político, e onde hai unhas diferencias de clase e unhas formas de explotación específicas, e
todo iso foi mudando ao longo destas décadas hasta chegar a unha sociedade na que se reivindica, ou hai algunhas posicións que reivindican que a sociedade non existe, que simplemente somos unha suma de individualidades. Este cambio vai acompañado de maneira consecuente e coherente con unha mudanza nas formas de comprender e de facer historia. Non se facía historia igual no século XIX, sempre houve moitas formas de facela, pero foron mudando tamén con o tempo. Entón, sempre está detrás cal é a nosa perspectiva. Dependendo deso, unha experiencia de vida pode perfectamente contribuir a unha historia individual, a unha perspectiva pode poñerse ao servizo de perspectivas historiográficas do máis variado tenor, ou pode directamente non usarse, hai que a outra opción é non usar. Pero vamos, que a fonte en sí sempre ten que poñerse en relación con cal sexa a nosa proposta histórica, non sei se... Bueno, muchas gracias por la intervención, me pareció sumamente interesante, ¿no? También por la idea de planteando problemas que todo lo que trabajamos como historia oral en algún momento, problemas con los cuales nos encontramos en algún momento, ¿no? A propósito de la última cosa que decían los compañeros, yo creo que también el caso, ¿no? La importancia que tiene el caso para la construcción del conocimiento histórico es fundamental. O sea, la historia social, si algo nos enseñó, justamente es esto, ¿no? Que el caso puede ser paradigmático, el caso de un campesino que sufrió un juicio, ¿no? en el norte de Italia en el año 1500, y que su caso específico nos habla al mundo intelectual, al mundo de las clases subalternas de un continente. Entonces, digamos, ahí la historia de un sujeto en realidad desenvolve dinámica mucho más amplia, ¿no? Me parece esto un elemento, digamos, para discutirlo, para charlarlo. Y otra cosa que dijo Alba, que muchas veces lo que trabajamos con historia oral, o lo que se acerca a la historia oral,